O proxecto do Gran Montecelo comeza a dar os seus primeiros pasos para converterse nunha realidade. A Xunta de Galicia acordou sacar a licitación os traballos de construción do complexo hospitalario. A primeira fase contará cun orzamento de 130 millóns de euros. Porque acabamos de iniciar a contratación das obras da primeira fase do Hospital Gran Montecelo. Licitamos estas obras desta primeira fase do Gran Montecelo por casi 130 millóns de euros, que leva aparellado máis de 2.600 empregos. O novo hospital terá un diámetro de 138.000 metros cadrados, convertendo o complexo hospitalario nun centro máis espazoso e cómodo para profesionais e pacientes. O hospital ampliará os seus servizos. Especial interese no ámbito materno-infantil, a diálisis, hospital de día ou tamén os cuidados paliativos e a oncoloxía. A oncoloxía que vai ser un cambio importante na área sanitaria de Pontevedra, no sentido que vai dotarse tanto de medicina nuclear como oncoloxía radioterápica, que son servicios demandados pola poboación. O novo hospital tamén potenciará as unidades multidisciplinais. Destacando, por exemplo, esa unidade de endoscopias que vai dar servicio a máis de un área, digestivo, neumoloxía, xinecoloxía, uroloxía, todas agrupadas en torno a unha actividade moi transversal como é a endoscopia, cos seus requerimentos específicos, ou, por exemplo, unha novedade tamén que creo que é o primeiro hospital que o vai levar así concebido, a unidade de diagnóstico biolóxico, agrupando os servicios como análisis clínicos, anatomía patolóxica, microbioloxía, por exemplo. As empresas interesadas terán ata o 11 de xaneiro para presentar as súas ofertas. En xuño comezará a construción dunha infraestrutura que, segundo a Xunta, se converterá en imprescindible. Imos poder dispoñer dun servicio de radioterapias, evitando os desplazamentos que había que facer a toda agora, dunha UCI pediátrica, de medicina nuclear. Creo que son pasos importantes, xa simplemente sabendo que esos compromisos son a cumplir, e que, sin unha dúbida, cando estén funcionando de verdad, nos daremos conta da enorme diferencia que hai entre telos ou non telos, e isto se vai a convertir nunha infraestructura imprescindible. O novo complexo hospitalario contará, entre outras melloras, con 720 camas, 20 quirófanos e 117 postos de urxencias. O prazo de execución é de 42 meses e as súas obras non afectarán o funcionamento do hospital.